Sí, era bonito. A mí me encantou. A mí non. E o de galego a beira do mar? É un pouco triste, verdade? Sí. Hola, rapaces. Hola. A mí gustoume moito con todos. A mí me encantou. É un pouco triste. Sí, era bonito. Outra profe contounos galego a beira do mar. La biblioteca. Pérez Pereiro. Trata de unha boca chamada, bueno, dunha persoa bastante maior chamada Rapaciño, que lle gusta moito pescar e todo iso, pois se fai maior e non lle deixan ir a pescar. Por outro lado, non me gustou moito porque é unha historia bastante triste. Pois eu voy a dar a miña opinión deste libro porque me gusta e porque non me gusta. Me gusta por unha parte porque o neno foi moi feliz e se casou con unha muller. E por outra parte non me gusta porque é moi triste. O rapaciño tivo 2 fillos, un varón e unha femia. A femia deulles un neto e o varón deulles desgustos, que se fue para América e seguiu sendo pobre. O rapaciño ao seu neto ensinoulle moitas cousas, a cebar os anzois, a darlle volta aos polvos, a saber ler nas nubes se se pode deixar o paraugas detrás da porta, cousas que non lle ensinaron na escola. Te conto xa varias fai que nos acordemos un pouco da Cincenta, porque cando ela lle dá un bico e sai correndo, se lle cae a zoca. Como non me deixaban pescar, el pescaba para os gatos. E dicía que non se deixe o mar, que se abrigara e que non comese moito. A mí a parte que máis me gustou do conto foi cando o rapaciño e a nena se enamoraron. A mí a parte que máis me gustou do conto foi cando non te deixaron ir a pescar porque era moi vello, porque podía morrer afogado. A mí o que máis me gustou foi cando o rapaciño falaba con súa muller no cemiterio. Algúns podían pensar que estaba tolo, pero os que o coñecían de verdade sabían que estaba falando con súa muller. A mí sorprenderme cando quemou a barca porque hizo favor a súa filla e a seu xerro para que non se preocupase. A min o que máis me gustou foi cando se coñeceron. O rapaciño non saiu ao mar para hacer feliz a súa filla e para non enfermar. Entón quedou sentadiño na súa silla e tapadiño coa súa manta. A mí esta historia gustoume moito porque trata dun señor que lle gusta moito pescar, pero non lle deixan ir na buceta porque teñen medo de que lle pase algo, pero nunca lle pasou nada. Notase a Xoán Fares que lle gusta moito o mar porque sempre anda a escribir cousas sobre ele. A min encantaríame coñecelo para poderlle preguntar como inventou esta historia tan bonita. Estamos facendo unha exposición colectiva
cas fotos dos nosos avós e dídenlles ás familias que as traian das súas casas. É en homenaxe á Galegua Bella do Mar, que trata sobre o seu avó e a relación tan boa que leva co seu neto.